Ben, dolles conta do Consello das Mareas que estamos tendo ao longo da mañán de hoxe, analizando a situación política que se abre no noso país despois da convocatoria electoral para o vindeiro 5 de abril. Saben que nos reunimos a semana pasada, pero a semana pasada o escenario era completamente diferente. Había unha especulación sobre o longo deste curso político, pero agora xa temos unha confirmación. Entón, a partir de aquí, quería compartir con vostedes varias reflexións. A primeira delas é que, tamén, como reflexión previa, non? Do contido das primeiras enquisas publicadas hai unha consecuencia, unha derivada clara, e é que o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista e Podemos non son capaces por si sós de establecer unha maioría progresista que seña capaz de ofrecer unha alternativa a que a cidadanía se poda agarrar e na que poda confiar a Núñez Feijóo. Polo tanto, Podemos, Bloque e PSOE son incapaces por si solos de facer esa función e necesitan de outras forzas progresistas para que esa maioría social se convirta en maioría electoral. Ben, neste momento somos varias as forzas políticas que estamos traballando en clave de pedir unidade de acción e unidade política. E desde Marea estamos intentando que esas diversas forzas que neste momento non están ainda coordinadas e non están cooperando de forma efectiva, teñamos capacidade para facelo. Nos facemos un chamamento desde a perspectiva soberanista e instrumental. Soberanismo, é dicir, a capacidade de Galicia para decidir todo aquilo que afecte os seus intereses para atender as emerxencias que ten o noso país, a emerxencia climática, a emerxencia feminista e a emerxencia social. E nesa liña queremos seguir traballando, xa lles aviso de que durante o período no que todavía están abertas o prazo para presentar coalicións, vamos a seguir traballando nesta mesma liña, explorando ampliamente a colaboración con forzas de carácter soberanista de ámbito nacional e tamén con forzas municipalistas, algunhas que xa están neste momento traballando activamente con nos e outras que se está incorporando agora no proceso de diálogo para buscar unha alternativa progresista ao goberno de Núñez Feijóo. Ben, nós o que pretendemos con esta decisión hasta o final é a defensa do país e un soberanismo que seña efectivamente útil para isto. Vimos nas últimas xornadas como aqueles que se erixían en únicos defensores do país non están acadando os seus obxectivos e está empezando a pasar o que nós xa advertimos nas últimas semanas, as mans atadas e a boca pechada como consecuencia de pactos de goberno asinados. Quero lembrarlles que esta semana o Partido Bloque Nacionalista Galego, a consecuencia dos seus acordos co PSOE, votou en contra dunha reclamación no Congreso dos Deputados de pedir o pago do IBE que se debía ao noso país. Para nós é unha decisión errónea e un exercicio erróneo do que se chama soberanismo político. Nós pensamos que o país ten que estar por riba de calquera consideración electoralista, formule quen a formule, non? E, polo tanto, xa saben de sobra a nosa posición. A nosa posición tería sido aí posicionarnos a favor de reclamar a entrega inmediata do IBE para o noso país. E a maneira de facelo, como vostedes saben, é mediante unha reforma normativa. Polo tanto, que o Bloque, que PSOE e que Podemos non busquen excusas para levar a cabo esa transferencia inmediata. É posible unha reforma normativa. En Marea presentou unha proposta no Parlamento de Galicia no outono pasado e estamos en condicións de volver a ofertar novas propostas de reforma normativa se é que non saben como redactalas. Pero non é un problema nos tememos de redacción, é un problema de vontade política. E entón nos preguntamos se nos diriximos a aqueles que se dicen defensores do país diante destas eleccións onde están para facer valer hasta o final eses dereitos. Que queremos exemplificar con isto? Queremos exemplificar que a forza de Marea e o discurso político de Marea é necesario para concretar discursos que parecen comuns a outras forzas políticas, pero nas que nós estamos en condicións de poñer os puntos sobre as íes porque non temos pelos na lingua, porque non temos ningún tipo de ataduras. Por outra parte, e continuando tamén co desenvolvemento da política que nos levamos predicando desde meses. Onte tuvemos un encontro co municipalismo do noso país. Xuntamos nun acto alrededor de 30 mareas, máis dunha trintena de mareas do noso país, e estuvemos todas e todos de acordo, de forma esencial, en que é necesario relanzar un proceso municipalista no espacio da soberanía progresista do noso país. Con que finalidade? Que a finalidade
finalidade de ser eficaces políticamente e electoralmente para derrotar a dereita e para abrir a oportunidade de primavera democrática que nos ofrecen as eleccións do 5 de abril. Por esta razón, e xa vou rematando, comunícolles tamén que desde Marea seguimos e vamos a seguir hasta o día 21 con todas as portas abertas, con todas as canles de diálogo abertas para acadar un acordo nacional amplio, cooperativo, horizontal, entre iguais, no que non poñemos nin admitimos vetos, nin exclusións, onde queremos mirar para o futuro ofrecéndolle o mellor á nosa cidadanía, o mellor ao noso país, para que o día 5 de abril podan votar ilusionadas e ilusionados por unha alternativa progresista que defenda o país e que atenda as emerxencias climática, feminista e social que entendemos que son as que atenazan e nas que a xente confía en nos para que demos paso e deamos carpetazo por fin dunha vez por todas a esa década ominosa do goberno de Núñez Feijóo. E agora quedo a súa disposición para responder as preguntas que teña que formular. Acabo de escutar esta anuncio que fai, que siguen abertos ao diálogo, pero entendo que desde esa perspectiva que decía vostede, con forzas soberanistas e municipalistas, é dicir, que queda descartado máis esquerda. Sí, nos lamentamos moito que durante os últimos 4 anos vivísemos episodios onde se demostrou como se puxeron por diante os intereses do partido por riba dos intereses do país e dos intereses das maiorías sociais. Quero recordar que Marea deu indicacións de votar en contra dos orzamentos de 2019 porque eses non incluían os investimentos necesarios para a cohesión socioeconómica do noso país, que non producían, por exemplo, non levaban a cabo a condonación da débeda do Porto da Coruña, que si se facía con Valencia, que non se producía o saneamento da Ría do Burgo, que non había investimento para o corredor atlántico ferroviario, etc. etc. Para nós, obras son amores e non boas intencións, non? E entón o que non sucedeu nos orzamentos nos levou tamén a chegar a unha conclusión que era ben clara, non? É dicir, non basta afirmar que se defende o país é necesario, defendelo cando hai ocasión de gobernar, non? Nos, a partir de aí, temos unha conclusión moi clara, e é que Podemos non é unha forza que pense nos intereses da plurinacionalidade, e neste caso que pense particularmente nos intereses do país, que supedita concretamente a súa estrategia de partido. Nos non vemos en Podemos unha forza especial autonomista, non? Como tampouco habemos unha forza municipalista. E aí hai varias evidencias, non? Que nos levan a iso. A primeira delas foi que Podemos presentou candidaturas en varias cidades contra as mareas municipalistas. Entre elas en Ourense, concorrendo tamén contra Ourense en Común e contra Ourense Mellor, en Pontevedra concorrendo contra Marea Pontevedra, en Lugo concorrendo contra Lugo Novo e así en outras localidades do país. Por lo tanto, agora que algúns se erixan desde Podemos en defensores do municipalismo, entendemos que é algo que non resiste o contraste camerático nin coa historia. Quero recordar tamén como Podemos meteu nun serio brete a Marea Atlántica falando da cuestión de Amancio Ortega en plena campaña electoral, algo que supuxo un desenfoque completo do que son os principios de xustiza tributaria, que deben de ser abordados dunha forma seria, rigurosa e sistemática, e non simplemente a de exemplo, non? E iso destrozou en parte unhas expectativas que tiña a Marea Atlántica que poderían ser mellores se non fose por esa inxerencia de Podemos no seu discurso político de cara ás eleccións municipais, non? Por lo tanto, nós pensamos que están claras as cartas de todo o mundo e a partir de aí debemos de tomar decisións. Desde Marea temos moi claro que non temos ningún prexuízo, que non temos en conta o pasado, sino o presente e sobre todo o futuro que queremos, non para nos mesmos como organización, sino para a cidadanía que servimos. E ese é o noso único límite. E, por lo tanto, a partir de aí, o diálogo aberto para construir unha maioría que seña capaz de ilusionar. A Nova dixo hai un momento que tamén traballaba de alguna maneira xa na súa propia lista por se acaso non se chegaba a un acordo con Podemos, ainda que o seguirá intentando, e en canto a En Marea, pois non responderon, dixeron que era cousa que tiñan que decidir as mareas municipais. Houve alguna reunión ao respecto, non? Bueno, fronte á fragilidade da memoria, a certeza da hemeroteca, non? E é que a Nova foi excluída nos dos últimos procesos electorais de calquera tipo de alianza con Podemos nun xesto claro de acabar con calquera pasado de confluencia, non? Por lo tanto, supoño que todo o mundo terá claro que desta volta non ten por que ser diferente, non? Nos temos todas as canles de diálogo abertas, permítame que seña prudente neste punto, pero temos contactos con todas as organizacións políticas
que están dentro do ámbito tanto soberanista como municipalista, non? Por lo tanto, hasta o día 21 nos esperamos ainda que fructifiquen e desde logo temos esas pontes tendidas, non? E estamos traballando intensamente para que iso seña así. Solo unha apreciación, cando falaches ao principio de enquisas, referías que a de hoxe demos copia ao resultado de que non son que para poder formar goberno todo ese mesmo. Sí, hai varias, o sea, nos coñecemos polo menos xa 4 ou 5 e todas van no mesmo sentido, e é que a suma das forzas progresistas que teñen maior representatividade non abondan para a suma das dereitas. Hai unha tiranía en Galicia, que é a tiranía do 5% de intención de voto, na que estamos situados porque no seu momento as forzas progresistas no período hasta 2009 non tuveron a ben poñer esa porcentaxe como existe en outras comunidades autónomas ou noutros países do noso contexto do noso entorno, digamos, de nosa tradición política, non? Esa tiranía o que supón moitas veces é apelar a cal é o voto útil ou non voto útil para que outras opcións políticas non teñamos capacidade de levar a voz ao Parlamento. Ben, nos facemos un chamamento, facemos esta reflexión en primer lugar porque vemos que esas que sí que con esas enquisas superan o 5% non son capaces de alomar unha maioría progresista e, sin embargo, nos, as que estamos en espacios diversos e que individualmente non chegamos a ese 5 según as enquisas, pero que poderíamos chegar cooperativamente e sumando espacios máis amplios de traballo político, somos a chave da derrota electoral da dereita. Por lo tanto, unha vez máis estamos ante o dilema, non? De si llevamos a oportunidade a David de derrotar a Goliat ou non, non? Nos queremos ser eses David que contribuamos a derrotar a Goliat e para eso necesitamos que todo o mundo teña capacidade de diálogo e altura de miras para entender que hai que antepoñer os intereses da xente que está sufrindo, da xente que tivo que emigrar, da xente que ve destrozada a sanidade e os servicios públicos e o medio ambiente. Todos eses principios e toda esa situación hai que poñera por diante dos intereses de calquera organización e de calquera personalismo. En Marea estamos decididas e decididos a que iso sexa así. Agora nos gustaría tamén que o resto tuvese esa mesma actitude. Creo que vostedes que nos levan seguindo desde hai tempo puderon ver como o noso discurso ao longo destes meses é coherente e é consecuente con ese principio, non? Por riba de todo, os dereitos das persoas. Cando ides a confeccionar, bueno, a abrir o proceso de primarias? Ides a esperar o 21? Sí, acordamos esta mañán un calendario de primarias que daremos a coñecer máis polo miúdo, pero que espera pechar o período para asinar posibles coalicións e durante toda a semana que ven se producirá o proceso a semana que ven non, esta quenta non, para a seguinte, unha vez pechado o plazo para as coalicións se abrirá o calendario para presentar candidaturas e posteriormente pois o proceso interno como tuvo lugar noutras ocasións. Que a idea de que a fines do mes de febreiro podamos xa presentar o conxunto das candidaturas para o noso país.